Asombrosos libros ilustrados. A que sabe a lúa? Facía moito tempo que os animais querían averiguar a que sabía a lúa. Sería doce ou salgada? Tan solo querían probar un cachiño. Polas noites os animais miraban ansiosos o ceo. Estirábanse e intentaban coller un anaquiño estirando cuello, pernas e brazos. Pero nada servía, nin o animal máis grande pudo alcanzala. Un día unha pequena tortuga decidiu escalar a montaña máis alta para poder alcanzar a lúa. Desde alá ao alto, a lúa estaba un pouquiño máis cerca, pero a tortuga non conseguía tocala. Entonces chamou ao elefante. Si te sobes á miña espalda podemos chegar á lúa. A lúa pensaba que era un xogo. Así, canto máis se acercaba o elefante, a lúa máis se afastaba. Como o elefante non podía chegar á lúa, chamaron a xirafa. Si te sobes á miña espalda, ao mellor chegamos á lúa. Pero a lúa, ao ver a xirafa, alonxouse un pouco máis. A xirafa estiraba o cuello canto podía, pero non servía de nada. Entón a xirafa chamou a cebra. Si te sobes á miña espalda, é probable que cheguemos á lúa. A lúa estábase divertindo moito co xogo e alonxouse un pouquiño máis. A cebra esforzouse moito, pero tampouco podía tocar a lúa. Entón a cebra chamou o león. Si te sobes á miña espalda, pode que alcancemos a lúa. Pero cando a lúa viu o león, volvíose a alonxar un pouquiño máis. Aínda así non alcanzaban tocar a lúa. Entón chamaron o zorro. Verás como si o conseguimos se te subes á miña espalda. A lúa, cando viu o zorro, volvíose a alonxar un pouquiño máis. Ora só faltaba un pouquiño de nada para poder tocar a lúa. Pero esta cada vez poñíase un pouquiño máis lonxe. Entón o zorro chamou o mono. Seguro que esta vez sí que alcanzamos. Súbete á miña espalda. A lúa, cando viu o mono, volvía a afastarse un pouquiño máis. O mono xa podía oler a lúa, pero tocala era imposible. Entonces chamou o rato. Súbete á miña espalda e tocaremos a lúa. A lúa viu o rato e pensou: un animal tan pequeniño, imposible que me colla. E como xa se estaba aburrindo do xogo, pois nin se moveu. Entón o rato subiu por encima da tortuga, do elefante, da xirafa, da cebra, do león, do zorro, do mono. E dunha mordida arrancoulle un anaquiño pequeniño da lúa. Colleu, saboreouna e despois foille dando un anaquiño ao mono, ao zorro, ao león, á cebra, á xirafa, á tortuga e ao elefante. A lúa súpolle a cada un deles aquelo que máis lle gustaba. Aquela mesma noite os animais dormiron moi xuntos. O peixe, que estuvera vendo todo, non entendía nada. O peixe pensaba: tanto esforzo para chegar á lúa que está ao ceo, e non ven que aquí na auga hai unha lúa que lle queda máis cerca.